Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores, día 17 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Si o desexan tamén en internet, en rtvcerceda.com. Pois, como sempre, imos a falarlles de festas, porque estas, lembren, todo o verán é festeiro por natureza, non só en Cerceda, senón en toda Galicia. Pero imos a falar de cales son as festas máis próximas, entre elas, evidentemente, as festas do Carmen en Cerceda, na parroquia de Cerceda esta fin de semana. Falaremos deso, como tamén das actividades culturais e deportivas durante este mes, o plazo para darse de alta para a próxima temporada, tamén para os cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. Queda algunha praza para o campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que se vai a levar a cabo no centro cívico, de xeito gratuito. Tamén falaremos de, como xa anunciamos onte, o Goberno abriu a exposición pública a orden que regulará a concesión de enerxía a cambio de proxectos verdes en Cerceda e nos concellos limítrofes. Recordamos tamén que mañán haberá unha charla informativa en Cerceda a cargo do Ministerio de Transición Ecolóxica dirixido a empresas. Tamén recordamos das axudas á natalidade que se poden solicitar e pedir ata finais deste ano. Falaremos do campamento de verán, que dan 2 quendas por celebrarse aínda, e do programa do turismo do Inserso, que abriu de novo plazo de solicitudes. A ITV de Maquinaria Agrícola se pode pasar na Silva a finais deste mes e o Punto Limpo ten un horario ao longo do verán que imos a lembrar. En canto tempo para mañán, pois haberá máis sol. Mañán será un día máis anticiclónico e con temperaturas que ascenderán lixeiramente, aínda que aparecerán brétemas néboas na costa. Esta fin de semana son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas da parroquia de Cerceda xa ten todo preparado, cartel pechado, e tamén recordan aos veciños que están percorrendo agora as aldeas da parroquia buscando a axuda, en este caso recorrendo as aldeas, recollendo os donativos dos veciños para poder organizar as festas. Tamén teñen un número de conta na banca, se alguén quere facer aí o seu donativo, ou tamén a través dos propios organizadores da propia Comisión de Festa, tanto Josito como Ana tamén recaudan esas axudas. Pois ben, como decíamos, este venres comeza a festa, serán venres, sábado e domingo. Venres, sábado e domingo que comenzan as festas do Carmen en Cerceda. Este venres, día 19, hai misa solemne a 1 da tarde na honra a Virxen de Fátima, e xa na sesión vermú estará o grupo Dilema. Pola noite hai verbena co grupo Zona Cero e con disco móvil impacto co DJ Sonic. Eso xa para comenzar o primeiro día, o venres 19, este venres que ven, pasado mañá. E o sábado 20 hai misa 1 na honra a Virxen do Carmen, e na sesión vermú estará o grupo Alborada. E xa na verbena estará Alborada e a orquesta París de Noia, das máis importantes no panorama de orquestas en Galicia. E o domingo 21, este domingo que ven, hai misa a 1 na honra ao Santísimo Sacramento, e na sesión vermú e na verbena vai a estar Tania Beiras. Haberá, en este caso, tirada de fogos artificiais na verbena, e así se pecharán a festa do Carmen na parroquia de Cerceda esta fin de semana, venres, sábado e domingo. Avanzamos en máis festexos neste mes de xullo. Queda pendente para o sábado 27 a festa gastronómica do Cochiño, a romería e festa gastronómica do Cochiño, sábado 27 de xullo no Acevedo. É a edición número 25 e durante todo o día o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda acompañará en este caso os visitantes, e tamén estarán faíscas da Pontraga e a charanga os máquinas. Pola tarde, ás 2, o mediodía, ás 2, comenzará o xantar
da base de cochiño, churrasco e pulpo con racións a 14 euros. Hai venta anticipada e reserva de sitios ata o martes que ven, día 23, no Viveiro de Empresas de Cerceda, ali no Acevedo, de 9 da mañán a 9 da noite. Recordar que é romería e moita xente reserva sitio para as súas propias carpas, por grupos, por familia, por amigos, etc., coa súa propia comida. Consiste en eso, a festa do cochiño gastronómica, unha cita obligada para moitos veciños do concello e tamén dos arredores. Tamén haberá hinchables para os máis pequenos, para os nenos, a partir das 6 da tarde, hinchables gratis para nenos, e a partir das 8 actuacións das orquestas Satélites e París de Noia. Los Satélites e París de Noia son os que poñerán colofón a festa do cochiño do día 27 deste mes. E xa anticipamos que máis adiante, no mes de setembro, durante agosto non haberá festas no concello, pero si no mes de setembro. O Carmen Pequeno, de Rodís, será o domingo 1 de setembro, e logo chegan as festas grandes de Queixas, o 7 e 8 de setembro, e as festas grandes de Meirama, 13, 14 e 15 de setembro, con continuación nas dores pequenas en Meirama, o sábado 21 de setembro. Cambiamos de tema para lembrarlles que durante todo este mes de xullo continúa aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello, que en este caso ten un coste ao mes e que vai a ser durante toda a temporada 2024-2025. Comenzará ao redor do mes de outubro, setembro-outubro, e rematarán aproximadamente en maio e en xuño. Son actividades deportivas e culturais que se poden anotar. Hai para todas as edades, algunhas delas pois, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta, no gimnasio, na polideportiva, no centro cívico, poden anotarse xa. E tamén, durante todo este mes de xullo, se poden anotar nos cursiños de informática para adultos e para nenos e tamén nos cursos de uso e manexo do teléfono móvil. Si queren anotarse para calquera delos, teñen que facelo ou a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou poden anotarse, si queren, pois poden facelo presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello. En canto aos cursos para adultos e para nenos de informática, o veranos na Silva e en Cerceda. Os cursos para adultos, insistimos, son 12 horas de duración destes cursos de informática básica e tamén os cursos de informática para nenos terán unha dirección similar na que tamén aprenderán e terán pois, clases de manexo de rato e teclado, xestión de arquivos, mecanografía, procesador de texto, uso de memoria USB, configuración de navegador, chat GPT, correo electrónico, etc. E despois, en canto aos cursos para aprender a usar o teléfono móvil, se organizan cursos espallados por todo o Concello, nos diferentes locais sociais que hai no Concello, donde reclamaron esta actividade. Uso e manexo do teléfono móvil. Haberá na Baixa de Cerceda, no local social da Baixa de Cerceda, os mércores pola mañán de 9:30 a 11, na Silva pola mañán os venres de 10 a 11:30, en Cerceda, no Centro Cívico, os mércores de 10 a 11:30, en Encrobas, en Pontoxo, os martes de 10 a 11:30, en Meirama, os mércores, na antiga escola unitaria, de 11:30 a 1, en Queixas, os venres de 10 a 11:30, tamén na antiga escola unitaria, ou igual que en Rodís, que serán os martes de 9:30 a 11, e en Xesteda serán os martes de 11:30 a 1. Un taller de uso e manexo do teléfono móvil donde aprenderán axustes básicos, chamadas, guardar contactos, volumen, brillo, tamaño da letra, fondo da pantalla, axustes avanzados, a saber manexar sergas móvil para pedir cita médica ou saúde, fotos, localización, é dicir, o Google Maps, WhatsApp, redes sociais, correo electrónico, sede electrónica, etc. Interesante, gratuito, e o que se poden anotar ao longo deste mes de xullo na planta baixa do Concello ou, se queren, por sede electrónica.
Tamén é interesante para a conciliación da vida familiar e laboral, pero tamén para aprender os campamentos digitais que organiza o Aula CEMIT, o Aula de Informática de Cerceda, de xeito gratuito, para nenos de 9 a 13 anos e que será dende o 29 de xullo ata o 9 de agosto. Do 29 de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres, polas mañáns, de 10 a 1 no Aula CEMIT de Cerceda. Poden inscribirse, se queren, ali mismo no Aula CEMIT, na planta baixa do centro cívico, polas mañáns, de 8:30 a 2, ou senón por teléfono ou WhatsApp no 644 52 99 90. É unha actividade gratuita, pero as plazas son limitadas. Cambiamos de tema, como xa dixemos onte, o Goberno do Estado abriu a exposición pública a orde que regulará a concesión de enerxía a cambio de proxectos verdes en Cerceda e concellos limítrofes. O Ministerio de Transición Ecolóxica somete dende antonte ata o próximo 5 de agosto a exposición pública a orde que regulará a concesión dos dereitos de acceso á rede eléctrica a proxectos de renovables e almacenamento nos concellos que integran o convenio de transición xusta polo peche da central térmica de Meirama. O principal é o de Cerceda, pero tamén se incluye Carral, Aracha, Ordes ou Tordolla. O Goberno adxudicará 408 megavatios de capacidade de acceso a futuras instalacións verdes. Tras o peche da antigua central de carbón de Naturgy, o Ministerio de Transición Ecolóxica persigue promover a instalación de nova potencia renovable, así como maior capacidade de almacenamento que contribuya á integración daquela no sistema eléctrico, optimizando o seu potencial con xeración de beneficios medioambientais e sociais. A capacidade enerxética, tanto que casi un tercio dos puntos de Liza, en concreto 29, dependerán deste criterio. O criterio, a Comisión valorará principalmente os proxectos presentados que teñen en conta os empregos que van a crear, empregos que o solicitante se compromete a crear para persoas traballadoras excedentes do peche da central térmica, das súas empresas auxiliares ou de calquera veciño dos concellos nos que se vai a instalar, principalmente o concello de Cerceda. Cambiamos de tema para falarlles agora, a día de hoxe, pois cambiamos para falarlles desa charla informativa que mañán xoves vai a organizar tamén o Ministerio para a Transición Ecolóxica e que está dirixida a empresas. O Ministerio para a Transición Ecolóxica, que ven traballando na financiación de proxectos para o desenvolvemento alternativo nas zonas de transición xusta afectadas polo peche das central térmicas, como é Cerceda, pois ben, o Instituto da Transición Xusta, a través da súa axente en Galicia, Nuria Álvarez Llanas, pois van a reunirse na xornada de mañán coas empresas interesadas en Cerceda para informarlles sobre o financiamento e a idoneidade desta liña de axudas. A charla será mañán xoves día 18 pola mañán, de 10 en adiante no viveiro de empresas de Cerceda. É imprescindible anotarse previamente, poden facelo chamando por teléfono o 881 981 553 ou por correo electrónico na dirección viecerceda@gmail.com. Cambiamos de tema, falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda volveu a convocar esas axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional no noso Concello para esta anualidade 2024. Esta convocatoria ten como objetivo establecer as bases reguladoras polas que se rexirá o establecemento de axudas económicas a familias do Concello de Cerceda co objetivo de impulsar estrategias para fixar ou fomentar o aumento de poboación. Decir que estas axudas, que son un pago único de 300 euros, se poden solicitar ata finais de ano. Para elo ten que ser para calquera nacemento, calquer nacemento dun crío, tamén por acollemento, por adopción durante todo este ano 2024. Teñen dereito a eses 300 euros de axuda que dá o Concello. Para solicitalo, poden facelo na planta baixa do Concello, no rexistro, ou se queren, por sede electrónica en www.cerceda.org.
E quedan 2 quendas aínda por celebrar dos campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza para rapaces ao longo da época estival e para a conciliación das familias e alternativa de ocio para os propios rapaces. Está dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e terá lugar, ou ten lugar, de luns a venres, de 9 da mañán a 2, dispoñendo tamén de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Ambas as 2 terán merenda a media mañán e o horario ampliado terá tamén o almorzo. O campamento desenrolase na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que tamén farán saídas ao parque acuático. Van a realizar actividades como manualidades, actividades ao aire libre, deportes, cociña, etc. As inscripcións están abertas para as 2 quendas que quedan pendentes. Poden registrarse, poden inscribirse na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro ou por sede electrónica. Lembren que queden 2 quendas. A seguinte será do 23 de xullo ao 6 de agosto e quedaría outra do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e 70 euros se se quera o horario ampliado. Lembren que tamén para os irmáns na mesma quenda sería de 30 euros. Esta semana, a principio de semana, abriu o plazo para novas incorporacións ao programa de turismo do Inserso. Todas aquelas persoas que xa solicitaran en anteriores anualidades xa non teñen que facelo, pero todas aquelas que queran incorporarse por primeira vez ao turismo do Inserso teñen o plazo aberto agora, ata o día 22 deste mes de xullo. Ata a próxima semana teñen de plazo. Son dedicado a persoas que reúnan os requisitos de ser pensionistas de xubilación do sistema público de pensións en España. Poden ser tamén por viudez, poden ser por outro tipo de conceptos. Si queren solicitalo, pois xa saben, teñen que facelo se queren a través do Departamento de Servicios Sociais do Concello, na terceira planta da Casa do Concello, ou que lle axuden tamén ali mismo. Poden pedir cita por teléfono no 981 68 60 68. E do 26 ao 31 deste mes de xullo pola mañán e pola tarde se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola na Silva. Do 26 ao 31 de xullo a ITV de maquinaria agrícola vai a estar no campo da Feira da Silva. Se alguén quere pedir cita previa pode facelo no teléfono 902 30 90 00 ou por na páxina web www.citv.com, que aquí xa sería de xeito gratuito. Recordámosles un día máis que o punto limpo de Cerceda, que está no Acevedo, no polígono industrial do Acevedo, está aberto ao longo da época estival ata o 30 de setembro no seguinte horario. Está aberto os martes e os xoves pola mañán de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. Lembren que no punto limpo deben de depositar ali o lixo que é voluminoso, escombros, lixo que non pode ir uns colectores habituais polo seu tamaño, pero tamén polas súas características, ali deben depositalo de xeito gratuito. E rematamos cas previsións do tempo que nos di Meteolicia que para mañán unha cuña anticiclónica entrará en Galicia, aínda que con ventos do oeste que aportarán humidade e fará que as temperaturas non suban tanto como no resto da península ibérica. Mañán os ceus pola mañán van a estar despexados ou prácticamente despexados e as temperaturas ascenderán lixeiramente. En canto a posibilidade de brétemas costeiras serán unha realidade especialmente a partir da tarde. Os ventos seguirán sendo frouxos de compoñente oeste ou suroeste. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.